Bos días. Boas tardes. Boas noites. Dependendo da hora, en que nos escoites. Lembrade que podedes buscarnos nas redes sociais e escutar os nosos podcasts tanto no noso canal de YouTube de Asociación Ámbar como en Spotify, buscando o programa de diversos podcasts. Desde a cabeceira, porfa. Diversos podcasts. Un podcast da Asociación Ámbar. hoxe traémosvos un especial cheo de datos curiosos e sorprendentes. Imos a comenzar un pouco de historia. Sabíades que o foro romano máis antigo do mundo que segue funcionando está en Galicia? É a Torre de Hércules, na Coruña, e foi construída polos romanos hai case 2000 anos. Carai, tanto tempo. Está en moi bo estado, verdad? Eu por dentro non a vin, pero por fora parece que está ben. E por fora, si, dixo a verdad. Eu sei que vin por fora, fai un aire ali. Sabías que Cristóbal Colón morreu sen saber que descubrira América? No. Colón, que partiu dende o Porto de Palos en 1492, pensaba que chegara ás Indias. De feito, por iso chamou indios aos povos que atopou. Tamén hai debate sobre o lugar onde naceu. Uns din que en Xénova e outros din que mellor era galego. Marilyn Vos Savant foi considerada a muller máis inteligente do mundo. Ata entrou no libro Guinness dos récords. As súas capacidades eran tan excepcionais que resolvía problemas lógicos dificilísimos con facilidade. Guau, debía ser unha muller ben inteligente. Sí. Como home máis inteligente do mundo. Sería de antes, porque agora ainda son moito millores e non se falan delas. E no mundo do fútbol tamén hai marcas tolas. 1083 persoas xogando ao fútbol ao mesmo tempo. O xogador Ben Quetola fixo historia en 2017 ao conseguir completar unha partida perfecta de bolos en só 86,9 segundos. Mara caramba. Jolín. Que me dera a min. Eu non son capaz de tirar os bolos. Eu sí, pero non é fácil, verdad, que tirar todos. Hai bolas moi pesadas. E fixo 2 plenos unha vez e non de 9. Unha vez, pero agora non xo. Fran, sabías que os pulpos teñen 3 corazóns e sangue azul? Sí, o pulpo, sí. Hai animales que son lonxevos, outros teñen máis corazóns que o pulpo, e así. Eu é que nunca entenden os pulpos. No plato sí, pero na gas non. Sabedes que hai un tiburón que vive en Groenlandia? En onde? En Groenlandia. Non sei. É que pode vivir 500 anos. Carai. Era ese, vale, ese. Virgen Santa. Estábamos a falar dos pulpos. Hai un pulpo, sí, hai un pulpo que non sei como se chama, que apareceu outro día, era un pulpo pequeno, pero é unha raza que non pertenecía a estes mares, que pode medir de grandes 100 metros. Sabía o cen. Tanto. É gigante. Pasamos a falar sobre a esperanza de vida. A persoa máis lonxeva registrada foi Joanne Colmet. Caramba. A 122 anos de edad. Boa. Madre mía, que chegar a eles. Tantelita, Se eu conchegar a eles. Sí, ó. E non de reloj. Eu tampouco. Eu non sei. O 122 anos que chegala. Como se alimentaría esa muller? Fran? Sabe Dios. Alimentaríase de cousas ricas, non é non como agora que todo vai por Ahora estamos acostumbrados. micrología e biología e todo. Metémoslle un pouco de sabor e un pouco de como queremos. Se queremos que arroja,
Se queremos que é amarilla, é amarilla. Carai. Comía antes, comíase natural, todo. Nos ahora comemos Tamén se comida botaban procesada. Plantábase na casa. Na casa. E tamén se botaban especies, pero para dar sabor, pero naturais. Nós sabemos o que comemos hoxe en día. Claro, O máis problema... se se come ben, dúrase un pouco máis. Se se come mal, Pero o problema é que ahora as cousas non son as de antes. O máis problema é... ese é o problema. O máis problema é que hai moito por aí, moitos servicios, moitas cousas así que son malas. Sí. Provocan cancro. Bueno, Ahora estamos, casi toda a comida que estamos a comer ahora son todo procesados. Sí, sí. A comida, dis. Sí, todos os alimentos. é justa. Feitos con químicos. Mas atrae a comer, porque eu compro unha patata fritas, unha bolsa de pero se lle fai o caso non son capaz de aleixala, De parar. de parar, pero digo eu, para. Porque son, Que pasa, que pasa, Pois Fran? se quitas moito estómago. Por que? Porque non se capaz de parar, ten moito estómago. Porque se como además, hoxe en día hai máis enfermedades que antes. E antes a xente apenas iba ao médico, no, a ver, Non se trata de eso. eu creo que había máis enfermedades, pero agora conócense máis, e máis métese nunha enfermedade antes, métese 3 ou 4, xuntas, creo que é mesmo. Eu creo con Fran. En homes, o récord é de Ligan Kimura, que viveu 116 anos. Arre, Concho. Quen chega ali, que xa che dixo. Sí, ó. Quen chegaría ali, amigo? Eses anos. Cuidarse. Ese home. Eu hai unha que hai unha persona anciana que ten 90 e pico de anos Máximo. e cada día a comida bebe un vaso de viño. Un vaso de O viño. viño, pois o viño non é. E Dicen que é bo, outra, No, e outra, hai doutores pode que ser, dicen que é malísimo, doutores que dicen que é malísimo. e outra que Eu creo tiña esa teoría. 100 anos tomaba unha copa de caña. Tamén, a mismo. Fran, pois respecto ao que ti estás a contar, hai moitos médicos que recomendan Viño. tomar un vasiño de viño a Pois hai comer, moitos médicos que din que Bueno. o todo o contrario. Sí. porque dicen que é bo para o corazón. Non Hai sei moitos como médicos que din o contrario. Viño tinto, viño tinto que viño ten que tinto. ser. E a caña dicen que é digestiva. Vale, hai moitos médicos que a mí din no. todo o contrario. A mí non me gusta, a mí non me A min gusta. tampouco. A mí tampouco. Tampouco gusta. bebo, que Eu sou máis de ajo. Non me gusta nada que Eu teña tamén. alcohol. Os bebidas alcohólicos son fatal. O Coca-Cola. En canto aos gatos, hai unha gata chamada Cren Puff, que alcanzou os 38 anos de edad, case 40, mima. Madre mía. Eu se che digo a verdade, non sei canto pode... Non entendo a edad dos gatos en humano. Non, é tampouco. Eses anos para un gato, en cans, o que máis viviu, que se salva ata agora, foi Bobby, un can portugués, que levou un certificado de récord mundial Guinness, por ser o can máis lonxevo. Morreu con 31 anos. Ostras, Oba, pobre can. pobre can, co- é verdade. bueno, se vive ben, como digo eu, se vive estando morto, é igual Fran, que está morto Claro, Fran, en vida. de vida non. Sí. un can que vive estando morto non creo que viva moito. No, mira, dígoche, un can que estea vivo, Sí, pero que estea morto, é igual que É un está fantasma. morto en vida. Ahora sí, sí. esa. Xa non falemos máis disso. É un fantasma. vamos a pasar a falar dos fenómenos naturais. En Porto do Son rexistrouse un pequeno terremoto de 1,9 na escala de Richter. Canto? 1,9. O epicentro estivo na ría de Muros, en Noia. Joder. Fran, ti coñeces algún máis? Eu xa vin
xa oí un de 3, creo que foi, aquí en Boiro, el de 3. Un terremoto de 3. Sí, E sabías que hai semelos que nacen unidos porque o embrión non se separa de todo? Sí, Ás veces comparten órganos ou partes do corpo. sí, sí. Eses chamanlle os semelos ou semelos siameses. siameses. O que acabo de dicir. Ahora non sei tanto, porque están saliendo na tele que siameses que estaban pegados por o brazo. Sí, É que se había que un se nacen programa. de dos en dous, non sei que vos dixen. Incluso combaten o mismo corazón. Sí, Sí. hai algúns que están unidos pola cintura. Sí. Sí. Incluso que comparten o mismo corazón. E algúns poden separar cando teñen un ano, dous, non me acordo, algo así. Non antes porque están moi débiles para separarse antes de morrer. en Estados Unidos, Outros non poden separarse nunca porque poden morrer da igual o tempo que teñan. E outros, pois entonces están felices, xa non queren separarse porque están felices eles entonces. Pois non se sabía ese dato curioso, David. sí, siameses, Seguimos con máis curiosidades naturales. Porque hai animales que nacen sin pelos, sin plumas. Poden deberse a súa mutación. A súa mutación. Tamén hai aves como os canarios que a veces incuban os ovos e logo non crían os poliños. Pois non sei por que fan eso, verdad? Si, Non tampouco. los caman ou algo así. sí. Pero teño a idea de eso, non sei por que fan. Eu nunca vin os pasariños sin plumas, sí. Cando nace. Eu tamén vin que as liñas de Guinea ou tamén chamadas pintadas non sempre son bons pais. É algo que pasa con outras especies onde o instinto de cuidar non é tan forte. E falando de aves, hai algunhas como os corvos e os relongos que poden falar. Sabíades? Pero non todos. Só algúns exemplares aprenden a imitar sons humanos como os papagaios ou os relongos ou corvos, sí. Sí. Bueno, Fran, penso que estos... Sí, bueno, Fran, penso que estos o comentaras algo no outro podcast, non? Sí, eu tuve un corvo que falaba, mandábame, chegaba ás 7 da mañá, 7:30, e dixeme o corvo, Paco, a escola. Aí vamos, se van. E un día, de súbito, non lo sabíamos, meu pai o eu eso, que nos chamou. E, bueno, deixou, pero o outro día, Paco, a escola, está ben? Repetía o mesmo. Todos os días, bueno, moi ben. Pero só dicía Paco a escola, Bueno, pero... Solo eso. E Paco, Adese moi está ben. inteligente o corpo, porque sai falar, non? Sí, va. A mí os animales gustan, Tamén hai un animal que cando se aparean, sabes quen poñe os ovos? Non? As galiñas. Mesmo digo, as galiñas. Poñeos o macho. O macho. O macho. Os cabalíns son os marris. Sí, cabello. Os Poños, cabalíns marros, as aves poñen os ovos, pero vas eso, macho. É o que fa. en vez de ser como é natural, non é natural porque Se non é natural, poñe é o artificial. macho, está ben? Sí, Eu non se sabía que os corvos tamén podían falar. sí. Tampouco non sabía. Sí, o corvo pode falar, eu xa oía varios que pode. O relongo. O Non sei rabilongo, o que é eso. O raca, coñeces o raca? Tamén fala o raca. Sí. tuve un porco espiño, Sí, eu tamén. e o porco, Son riso. Sí, escapoume ao seguinte día, pero sí. o porco Non te quería ver. ten púa, non se pode, En rosas se forro de bola. non se pode coller así que Ana que te coña por pica. debaixo. Bueno, Por debaixo, no, a ver. A mí tamén moito medo esos bichos. Ti collelo así e non che pasa nada. Eu tengo esto. Eu collino moitas veces, non. Pican. Pica, pero hai que sabelo Sí, coller. como eu tengo coito erizos. E máis se o
se o porco espinho non está nervioso, e se está 7 ou meu xa, depois xa non che pica. Sabes o fallo que tuve eu? Puxen unha caixa por encima e estaba na erva. Oh, Ah, E fixo un furado e foise por sabía debaixo. eu. Estaba pensando en Ah, ben, claro. É que eu non sabía que se podían ir así. Non sabía que escavaban por a terra. Eu tamén tuve en rulas. rulas. Que son as rulas? Tórtolas. Eran Eu non sei, eu chamaba de rulas. Pero ten que Tuve ter en- un nome. Tuve en trucasas, Ves? Torcazas. Ah, esas torcazas. palomas trucasas. Dice torcazas. É que é iso? E palomas, Paloma. pero máis salvaje. Sí. Paloma Esas salvajes. andan por aquí teñen un collar branco, non? Non, esas son a mensajera, No, non? torcaz é que ten collar branco. Non sei, eu tuve na coidinas tamén diñe de comer e eso. E tamén que máis tuve? Tamén tuve en ratos. Ratos tamén. Ai, Fran, por favor. Do propio, propio. Son bonitos, ratiños Carai. ratos blancos e, boa, eso era... Madre mía. No piso. No piso, no, na casa. No. E puñía por aquí e... Pupa, Que asco. Ah, qué asco. que asco. Mi madriña. Ai, Non me... podes ter ratos na Que casa. guai, que bonito. Como que non? Eran ratos blancos. Eu xa Blancos. pateo fora. Estaban ben limpos e nin cheiraban, Non cheiraban. No, porque se coidan non cheiran nunca nada. Bueno, miña irmán Carai. tamén tiña 2 ratas. Tu irmán. Miña irmán. Bueno, Sí, que ben, cando nos puxo encima, peguei un berro. E así polo rabo lanceino por aí. Anda. Non me gustan esos bichos, son dame asco. A mí non. te ves, eso é a rata de alcantarillados e de casa. No, de- no, pero non digamos unha ratiña así, non. Unha rata así. Sí, eso sí. Andas máis grandes, Non. Andas máis grandes. Non me gustan. Tamén, antes andaba os grillos tamén. Ai, os grillos sí que eu andaba aí. Daba os grillos. É moi difícil de collelos. No, era Eu fácil. tiña un aparato para collelos. Cando, que Pero aparato resultados. tiñas? Era como unha rodiña que ibas a pasar así No, por no. erva e despois iba No, echando. non era así, era... Antes non había tanta invención, home, non había rodas ni Faixe nada. como palliña. Con unha palliña falle así, Pero é moi difícil, non sei facer no eso. burato é saleche. A mí sabe, sai a miña nai, a mí non. A mí sale, sí, pero agora hoxe son un pouco máis maior e non vou. Agua. Bueno, eso, os animales a mí gustan, O museo lo gusta ben, Algo. A mí gustaba, a mí sí, gustaba, Te gusta, non? Eso son un Antes había centos por... Eu só vi un murciélago unha vez, non me quedaron ganas. No, pero eu vi centos máis ou Estaba menos. nun armario. Ah, Centos. eu vas voando. Colousame nun armario. Eu vas voando por aí sempre. Vampiro. Sí. Pois sí, é. E antes tamén dormía nunha habitación, cun panel de abellas. Salían unha colmena. Sí, salían as abellas e unha cama, sí. Vale, guai. Dormías tranquilo. Bueno, No, va. se non lle fa nada, non che fa mal, Pero así a todo vai, carai. Bueno, Home, eu dormía con un o gato. que con as un panel de abellas. abellas. A pican pica. Pican, son. Eu dormía cunha gata cando estaba na cuna. Ah, vaya. Metíase na cuna ali comigo. Esta na cama está. Ah, non está. Que me gustaría ter, non se pode ter, claro, un moniño. Ai, esa tamén eu quería eu. Un moniño. Cal, macaco, Ai, Un cara. mono. o tití, o cal. Eu quero destes que non crecen un picarrito. O tití é... O tití, vale. O tití é moi... É malo, O tití é malo, Viste? Sí, o tití é malo, é pequeno, pero é malo, Pequeno pero matón. É matón. Eu quero un como que tiña Eu quero- picazas É un largas. tití. Un chimpancé. Algo. Tamén me Os vale. chimpancés que son malos, No, os chimpancés non son malos. Parecen ser moi agresivos. Sabes o que quero eu sí que sí? Un perezoso. Perezoso. Está todo o día facendo vago.
Dicen que son agresivos. E mollados dan E moito medo. o caracol, sabes canto pode estar a dormir? Sí, 2 anos. 3 anos. No, 2. Tres. 3. A mí dixéndome 3. Ah, vale, pues 3. Ai, me di. O caracol. Ai, un día cando habíamos a temporada que compraban os caracoles, Os caracoles. Que se comen. xuntámonos Os de uns come, outros non. Sí. Dixo, tres cestas deles. Pero así a sexta, así a sexta. De E caracol. depois, pois o home non lo comprou e que tomamos lo que tira. Te comestes a sopa de caracol? No, Ai, que bosta. non me vai tampouco. Que rico. Es caracoles probaste. Hai que nos come, Ah, sí. Dixo, Debes, sopa de caracol? non, debes de comer, pero Ai, tes fran. Eu Eu come unha vez Sacas con o unha salsa caracol da de concha chus, e quedas eu como sou si para fora- comer é un pouco especial. Eu como que... Está moi boa, está. ¿Me comes lapas alguna vez, Fran? Lapa sí. Si o sabes Eu gusto, preparar, sí. estamos. Sí, A mí me gusta. encanta las lapas, son deliciosas. Lapa, pero hai pouca, non? ¿Qué? Hai pouca. Salimos do Bueno, tema. hay algunos, aunque no se pueden coger. Non se pode coller, verdad? Que pensades sobre o subir dos prazos? Vos por que credes que sucede? Cada vez a vida está máis cara. Que Moncho dijo. Se che dixo eu. Hai que traballar Hai moito para moito- poder comprarse. Vamos a ter que ir a robar. A roubar como? Home, que sigan así subindo. Ai, vamos, non. O malo que chaman a policía encherónanos. Eso sí, Pero en serio, como sigan así subindo. van a empezar a regalar as cousas, que senón... Por A exemplo, ver onde chegamos. Ai, ¿Vos por qué crees que sucede? No es... ah, fue a ver, luz, no es silencio, no es... Todo, todo. ai, sí. Ahora va San Juan comprar sardiñas. Un ollo da cara, Sí, o peixe é o que máis caro está. Sí, sí. E ahora que va a San Juan. ¿Vos por qué crees que se... Pode ser por varios factores. Un claro é a inflación, que tamén afectan os problemas no transporte, incluso as guerras, ou tamén o cambio climático. Tamén pode ser, sí, o clima climático. Pode ser, pode. Tamén, sí. Rematamos con unha curiosidade doce. Sabedes de onde ven o cacao? O sí, cacao. O cacao. Sí. Ni idea. de, De onde de, ven? Unha palmeira. ven de Colombia, creo que ven de Sí, fala. Colombia, Creo que Brasil, Colombia. sí. Pois é originario da América Central e do Sur. Sí, Os mayas e os aztecas usábano como bebida e mesmo como moeda. sí, Como moeda. Sí. Que a vendían. tá. Sí, usábano como moeda e máis para beber. Tamén aquí, Te sí, recuerdo que bebían en cru. Se sabe fatal. O cacao así, natural, es muy agrio o algo así, sabe fatal. Sí. tamén aquí se utilizou o trueque, non sabe que é o trueque? No. Sí, que Cambiar un produto por outro, Ah, vale. Ahora xa non se utiliza tanto, Fran. Agora non se utiliza nada, pero antes había o trueque. Vendíase pescado por Por ovos por pescado, depois aceite por... Por carne. Sí, intercambios. había trueques. Eso hacía mi avó matarme. Bueno, sí. Bueno, eso fíxose... é farinha por millo. Sí, había moitas familias que traballaban para o campo que facían ese tipo de cambios. Iban ao mercado e ao mellor cambiabanche un kilo de leitugas por un porco Ah, para criar. Sí, bueno, sí, há o trueque. Eso como vou ir a andar hasta a Ribeira outra vez, pois igual paso polo Lido, sí. Así que No, Al revés, estamos. eu compro No, no pero de sempre, eu compro de sempre. Se non podo comprar máis, compro menos. claro, que remedio. Porque antes iba eu con compraba o doble de produtos. Isto foi todo por hoxe. Gracias por escutarnos.
Deixádenos os vosos comentarios nas redes. Ata a próxima, un novo tema no diversos podcast. Despedímonos como sempre cunha canción para Eso es.